Ben, pois falta Miguel, non? Agora sí, podemos comezar. Bos días a todos e a todas, a todos os veciños e veciñas que tamén hoxe de mañá nos poden mirar a través das canles da canle de YouTube das redes sociais do Concello de Salceda. E arrancamos xa, si vos parece, nesta convocatoria de pleno extraordinario urxente, cuyo motivo é a finalización do prazo para a xustificación de subvención. Comentaba ya antes a Ana, a secretaria neste pleno, si tiñamos que votar a urxencia, e efectivamente temos que votar a urxencia deste pleno, e antes de votala, si vos parece, pasamos a explicar a urxencia do mesmo. Tras recibir a proposta asinada polo concelleiro de Medio Ambiente, Rubén González Coto, de aprobación do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, damos contentón do motivo da urxencia e despois pasamos ao único punto da parte resolutiva do día. Rubén. Nada. Bos días a todos e todos os veciños e aos membros da corporación. O motivo de urxencia é o que acaba de sinalar a alcaldesa, a justificación dunha subvención da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda que finaliza o seu prazo e temos que dar cabida. Pasamos a votación de urxencia, parece vos? Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Non apuntei ao principio, pero para que quede recollido en actas as ausencias de Santi, de Noelia e de Ana Cristina por parte do Partido Popular. E pasamos entón aos asuntos da convocatoria na súa parte resolutiva. Expediente 1034/2020, aprobación do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, o denominado PACES. Doulle a palabra ao concelleiro de Medio Ambiente para que explique este documento. Adiante, Rubén. Vale. Bos días outra vez. O Concello de Salceda de Caselas adírese de forma voluntaria para a iniciativa europea Pacto das Alcaldías para o Clima e a Enerxía, o 22 de febreiro de 2019. Co objetivo de reducir as emisións de CO2 nun 40% antes do 2030, asumindo uns compromisos para mellorar a eficiencia enerxética, utilizar fontes de enerxía renovables e desarrollar medidas para adaptarse ás consecuencias do cambio climático. Para a consecución destes obxectivos, os concellos comprométese a presentar un plan de acción para o clima e a enerxía sostible, o denominado PACES, nun prazo de 2 anos a partir da sinatura do pacto. Este plan é un documento que debe cumprir unhas exigencias técnicas e se estrutura en 3 partes. Inventario de emisións de referencia, o IER. O Concello de Salceda de Caselas toma de referencia o ano 2010 para cuantificar as emisións de CO2 derivadas dos consumos enerxéticos e para a identificación das principais fontes antrópicas e outros gases de efecto invernadoiro no municipio. Así, aportan a información necesaria para establecer unha diagnose enerxética local e a partir da cal se programan e priorizan as medidas do plan de acción para permitir reducción ás emisións. Punto 2. Análise de riscos e vulnerabilidades. Descripción e análise dos distintos riscos aos que o municipio de Salceda de Caselas está exposto, tanto agora mesmo como no futuro, a consecuencia dos cambios producidos no cambio climático da rexión, identificando vulnerabilidades e oportunidades de adaptación ao novo escenario climático. E punto 3. O Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, PACES. Planificación, estructuración e priorización das medidas a levar a cabo ata o ano 2030 para conseguir o objetivo de reducción de dióxido de carbono nun 40% desde o ano de referencia considerado. Algúnas destas medidas son creación da Oficina contra o Cambio Climático, contratación verde, mobilidade sustentable, uso de enerxías renovables, etc., un longo etcétera. O PACES ven sendo un documento vivo no que o Concello establece as bases para conseguir o objetivo e pode modificar, incluir estas medidas en calquer momento, así como obrigo de informar cada 2 anos do seguimento do plan. Hoxe presentamos no Pleno para poder acollernos a orde do 5 de maio de 2020, polo que a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda
concede unhas axudas aos concellos para a elaboración deste plan de acción para o clima e a enerxía sostible. Sí. Palabras, pois. Tivo. Bos días a todos e a todas. Bos días aos veciños que nos están seguindo desde YouTube ou desde a plataforma digital. En primeiro lugar, pois, disculpar a ausencia de Noelia, Cris e Santi por non poder alterar os seus compromisos laborais e familiares, dado o plazo de notificación, que máis adiante comentarei a falta de empatía un pouquiño pola vosa parte no sentido da hora de convocar os plenos. Indo ao fondo do tema que nos ocupa, convócasenos a este pleno extraordinario coa fin da aprobación do Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sostible do Concello. Dadas as evidencias medioambientais e indicadores climáticos, o dano e a alteración que estamos producindo coa actividade humana no planeta, parece ser que a estas alturas non parece ser, xa non é reversible, que todas as administracións, incluídos os concellos, se involucren na reducción das emisións de CO2 e, en consecuencia, na reducción do consumo de enerxía, non é máis que un acto, por parte do Concello, de responsabilidade, o que se debe de abordar coa importancia que se merece. O Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sostible do Concello que se pretende aprobar hoxe aquí será o documento, entendemos, un documento marco que debería sacar unha fotografía ao momento actual cunha medición seria e rigurosa das emisións de CO2 e consumos de enerxía que existen agora mesmo no Concello, para a posteriori valorar os riscos aos que estamos expostos e logo, como trae este plan, as medidas a aplicar para minimizar o impacto deses riscos. Mais ou menos sería como un estudio de seguridade, por decirlo de alguma maneira. Resumindo, contabilizar a reducción de toneladas de CO2 en base a unha medición inicial, unha reducción dun 40%. Como documento base, como punto de partida, o documento canto menos é escueto e generalista. É dicir, creo que deberíamos de ser máis ambiciosos neste documento. No tempo que tuvemos paralelo, pois entendemos que son, a parte do inventario de emisións, o documento en sí ten 31 páxinas, das cales as 11 primeiras aportan datos do INE, a ubicación de Salceda de Caselas, o número de nenos escolarizados, os barrios e as parroquias de que está composto, as 11 primeiras páxinas dun total de 31. Non debemos esquecer que este proxecto, este plan, sálelle ao Concello en 7.260 euros. Quero dicir, 6.000 que son a subvención que pon a Xunta de Galicia e 1.260 euros que son o IVA que o Concello ten que aportar con fondos propios. Para ser esta cantidade, este importe, o documento creo que podíase ser, como dixen antes, máis ambicioso e recalcar, non ser tan generalista. Incluso non contén todos os puntos que se lle piden no documento firmado por vostede, alcaldesa. Nos puntos, nas memorias dos traballos da elaboración do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible do Concello de Casaleda. Non están todos os puntos no plan, tal como detectamos. No punto 3, analizando o plan en sí, no punto 3 de análisis de riscos e vulnerabilidades, non se trata ni tan siquiera se menciona como pode influir o cambio climático, as consecuencias sobre a agricultura tradicional do Concello, nas tormentas, na sequía, non o toca. Ou comentar mínimamente cales son os riscos para a flora e a fauna, tampouco toca. No punto 4 de medidas e plans de actuacións,
así como se contempla medidas na reducción de imposto de rodaxe para vehículos eléctricos, tampouco se concreta se os híbridos poderían entrar nesta bonificación. Poderíanse, por exemplo, que entendemos que é unha boa medida e por aí tira unha normativa transposta da Comunidade Económica Europea, podíanse propor, dende o Concello, bonificacións no IBI a vivendas que acrediten certificacións enerxéticas de A ou B. É dicir, o que quere dicir que vivendas que por seus sistemas de iluminación ou sistemas de calefacción son de moi baixas emisións. Tamén, a nivel industrial, ahora mismo, bueno, pois estamos pensando en desarrollar ese polígono de Cerquido, pensar en bonificacións a empresas que fagan uso de coxeneración nas súas instalacións ou enerxías renovables no desarrollo da súa actividade productiva. No respecto ás ausencias no comentario hacia o documento, hasta aquí espero que estas aportacións, pois, como hai un seguimento, pois as podan ter en conta, pero en base ao que comentábamos das ausencias dos nosos compañeiros, é dicir que temos que aprobar este documento de prisa e correndo no último día para poder justificar a subvención. Esperemos que non fallen os ordenadores ou haya ningún altercado para que non perdamos eses 6.000 euros. Quero tamén incidir na forma de convocar este pleno. Creemos que, cando menos, é unha falta de previsión, unha falta de empatía cara a nós, no ámbito de poder conciliar a vida familiar, laboral, coa de concelleiros ou coa política, nas asistencias ás convocatorias notificadas por este goberno. Proba delo é que hoxe somos 3, cando deberíamos ser 6. Avisando o venres a media mañán, cando luz é moi probable, porque todo o mundo teña obligacións que atender, se non é unha falta de respeto, pero bueno, será polo menos unha falta de empatía. Enviándonos a documentación o venres ás 3:30 por medio da sede electrónica, da documentación para posicionarnos a favor ou en contra nun punto que se trae na orde do día. A pregunta é, se sabían que tiñan que aprobar este plan e non lle deu tempo a traelo no pleno do 17, que entendemos que poida ser, por que non avisan, aínda que non sea formalmente da necesidade de facer un novo pleno extraordinario, que tiñan isto enriba da mesa? Ou a pregunta tamén sería, que pasou? Casi se despista. E incluso en aras de intentar... Perdón. Acabo ahora, Vale. 30 segundos. Non, é que levas 7 por si querías que che contestaran a esas preguntas e logo continuar. E por que as 9:30? Podría ser as 8 da mañán. No Concello empezas a traballar ás 8 da mañán. A nós, en concreto, produciríanos menos interferencias coa vida profesional. Aseguro, para matar, e gracias, alcaldesa, polo tempo, aseguro que se nos estudiados no goberno seríamos máis empáticos coas circunstancias persoais de vostedes. E agora de convocalos, os plenos ou comisións, teríamos máis respetos polas súas actividades fora da política. Moitas gracias. Gracias. Máis turnos de palabra. Alex. Hola, bo día. Bueno, pois, como ben xa dixo a alcaldesa e o concelleiro, estamos aquí para a aprobación do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible. E, bueno, pouco que engadir o que comentou o meu compañeiro de Medio Ambiente, Rubén González, non? Bueno, como ben dixo, a sociedade xa se aderiu ao Pacto das Alcaldías no ano 2019 e os pactos das alcaldías, entre outras cuestións, incluía a elaboración deste PACES, non? Que, bueno, ademais que toma como referencia para a reducción das emisións non o día de hoxe, sino que o ano 2010 e, bueno, e a verdade é que, bueno, tamén quero lembrarme do anterior de que, bueno, de que hai un traballo ben feito neste sentido dende o ano 2010 que bueno, que nos faga que non teñamos que comezar de cero, sino que xa levemos un poquinho de camiño andado, non? E, bueno, pouco máis que engadir. Gracias, Verónica. Ou Rubén. Eu
A palabra Rubén. Bo día a todas e a todos. Xa explicou o compañeiro de Medio Ambiente un pouquiño de que se trataba o tema que traemos hoxe aquí e das posibilidades que hai a partir de agora na mellora e no traballo deste documento. Como ben decía o compañeiro do Partido Popular que defendeu o tema activo, isto é un acto de responsabilidade deste Concello, entendo que de todos os membros, non só do equipo de goberno, senón tamén da corporación. Se ven si que ten en certo modo razón, pero non se trata de falta de empatía. Creo que en ningún momento se trouxo un pleno destas características ao Concello de Salceda, ou polo menos non que eu lembre, nunca se trouxo un pleno extraordinario urxente, co cal falar así de que son máis as convocatorias ou deixar entender que sempre convocamos os plenos así, non estou de acordo. Se ben, entendo, por suposto, que un pleno convocado deste xeito e desta maneira é difícil a veces de cadrar coa conciliación e cos temas profesionais e laborais. Pero, como decíamos antes, é un tema o suficientemente importante e responsable traelo en tempo e forma. A subvención remata o plazo de presentación no día de hoxe. Por suposto que mellor se pudo haber feito ás 8 da mañán, non o sei, no momento de convocalo se lle comunicou o portavoz do Partido Popular ás 9:30, esperamos a resposta, que entendo que, por suposto, as tarefas laborais lle impediron o mellor respondernos antes, co cal houbo que tomar unha decisión, e eu entendín que, sobre todo polas persoas do Partido Popular que tuveran conciliación, sobre todo familiar, que ás 8 da mañá non era a mellor hora, pero, bueno, terémoslo en conta, por seu vese, espero que non, convocar outro pleno destas características. Polo demais, decir que é un documento vivo, que, por suposto, podemos ser máis ambiciosos, se poderá ir traballando sobre el. Como decía o compañeiro Rubén, tamén cada 2 anos hai que dar conta das medidas e pouco máis que añadir o que comentaron xa. Gracias. Tivo, podes facer uso da segunda quenda de 3 minutos. Solo a apuntarche unhas cuestións con respecto á túa primeira intervención, que creo que debemos recoller, polo menos as partes que forman parte do equipo redactor, neste caso o concelleiro de Medio Ambiente Rubén, as túas propostas, algunhas delas interesantes, e analizalas para facer máis rico ese documento. Nin é falta de respeto, nin é falta de empatía, e a verdade é que eu non teño ningún problema en convocar o pleno ás 8 da mañá. Adiante. Moitas gracias, alcaldesa. Verónica, é certo, non houbo plenos urxentes. Si hai nos extraordinarios que fanse pola mañán, dificultándonos moito a conciliación familiar e laboral, cando se pediu pola tarde. Evidentemente, vos representades maioría, ainda que non somos o grupo máis votado, vos representades a maioría no voso goberno e aprobastes un reglamento que permite facer os plenos extraordinarios pola mañán. Agora, non podedes negar que facer os plenos pola mañán creanos bastante máis os extraordinarios, sen que sean urxentes, creanos bastante máis prexuicios que se foran pola tarde. De feito, tamén os ordinarios de ser os xoves, de ser os venres, pasanos os xoves. Evidentemente, vos sodes a maioría, vos sodes goberno e vos tomades as decisións. Agora, que teñades en conta as nosas propostas é a parte. E claro, que pasa? Que este pleno urxente, pois de certa maneira, pois aviva un pouquiño máis esa falta de empatía, que recalco. Dende logo, o que temos constancia é que o compañeiro Santi díxenos que se lle notificou por WhatsApp sobre as 9:30, non quero decir, as 11. Bueno, non sei, el mirouno máis tarde porque estaba traballando, ben. Tamén se lle quedou de enviar por parte de Verónica ou do Concelleiro de Medio Ambiente a documentación. Nese WhatsApp, pode ser? Non se lle enviou. A ver, nós tamén temos, evidentemente, o fin de semana, somos concelleiros, temos que, como vostedes dedican tempo por fin de semana, nós tamén temos, evidentemente, hai un punto que tratar
o luns ás 9:30 da mañán, temos que saber de que vai o documento. Evidentemente non vamos a decir aquí no que non estamos dispostos a traballar o fin de semana, é a nosa obligación, senón non nos presentamos, vale? Pero bueno, decir, para rematar, que no que nos deu tempo a estudiar o documento, creemos que po que custou, que bueno, realmente a subvención foron 6.000 euros e foi o precio que lle puxeron. Creo que se lle pode exixir un pouco máis de concreción e un pouquiño, por decirlo, que o que é realmente importante. As medidas e planes de actuacións. Bicicletas eléctricas para solucionar o tema do transporte en Salceda, home, se isto vai a ser a panacea, ou nas queimas agrícolas a reducción de CO2 que se poida facer cos composteiros, pero claro, os composteiros non están no rural, están no centro urbano. Non sei, hai certos puntos do plan que me parecen moi mellorables. Bueno, agradecería, bueno, sería unha satisfacción para nós que estas medidas sobre o tema de vivendas con certificados enerxéticos de A ou B que poidan ter exencións con respecto ao IBI, pois creo que sería un incentivo cara, como dice o plan, que hai moitas vivendas con calefaccións a gasoe que poidan facer un cambio nas súas instalacións ben hacia biomasa, aerotermia ou enerxías renovables e que así poidan conseguir desa forma tamén unha reducción, o sea, un certificado enerxético que lle permita acceder a esas bonificacións. O sea, habrá que incentivar de alguna maneira a reducción de consumo de enerxía e, en consecuencia, baixar as emisións de CO2. Gracias, Lori. Gracias a ti. Alex primeiro e logo... Sí, no, simplemente para aclarar o da convocatoria. Sí, como dixeche, estivo, normalmente cando haber algo extraordinario, sí, pues intentamos dentro do posible avisarvos antes de que vos chegue a notificación oficial. Sí que é certo que verles a media mañán, eu como voceiro de Movemento Salceda enviei un WhatsApp a Santi advertíndolle que lle chegaría a notificación e, bueno, foi os prazos que foron. Eu endienteille no WhatsApp que lle chegaría a convocatoria deste pleno de hoxe que estábamos pensando na hora das 9:30. Evidentemente, bueno, por motivos laborais os que fose non pudo contestar e quedou fixada ahora. Non hai nada máis. Verónica? Sí. A ver, vostedes sabían que o pleno tiña que celebrarse antes do 30. O que lle dixen antes, aínda que non sea de forma oficial, formalmente podían o luns da semana pasada decirnos, mira, temos que celebrar un pleno, que hai que aprobar unha subvención. Por lo tanto, para aprobar unha subvención, saben que hai a maior disponibilidade, faltaría máis. Pero incido en que esa notificación puido facer antes, ou polo menos avisarnos, nada máis. E creo que isto tampouco é o que realmente lle interesa aos veciños. Aos veciños o que lle interesa é aprobar a subvención, pero si para fluidez da relación do goberno sería ben este tipo de actitudes. Verónica? No, eu agradezo, iba a decir exactamente o que comentaba Tivo, que, bueno, que isto non é o que lle interesa aos veciños, pero sí que agradezo pois ese apoio a aprobar a subvención. É verdade que se pudo avisar antes, pero se convocamos un pleno extraordinario urxente que legalmente se nos permite facelo e como algo moi excepcional, está claro que era porque non dispoñíamos da información co tempo suficiente para convocarvos de outra maneira, que nos gustaría habelo feito, non? Eu solo facer unha puntualización máis. O PACES non é só este documento que temos aquí, no expediente, se o podedes mirar, ten un montón de documentos máis, de fichas e de documentación que tamén forman parte deste documento, non son as 31 follas ás que facemos referencia, estaban todas na convocatoria, todas no expediente, e facer fincapé tamén niso que non o traballo que se fixo non foi só estas 31 páxinas, senón todo o que rodea isto. E quería deixar constancia diso, pouco máis.
Volvo a decir, se pudo, por suposto, convocar antes, pero a información non estaba disponible. Darvos conta que é un documento novo, que é un documento moi importante, e que é un documento vivo, o cal, por suposto, colleremos non só as vosas propostas, senón todas as que vayan surdindo, e según vayamos andando e facendo este camiño cara a unha Salceda máis sostible, que, por suposto, surdirán cousas que hai que acoller. Gracias. Pois antes de pasar á lectura da proposta do acordo asinada polo Concelleiro de Medio Ambiente, a mí me gustaría comentar algunhas cousiñas sobre este documento que considero moi importante. O 22 de febreiro de 2019, naquel entón o Goberno de Movemento Salceda aderiuse a este pacto de alcaldías para a enerxía e o clima. Somos conscientes todos, antes do dicía Tibo, do cambio climático, é unha realidade, non é algo que está por vir, é unha realidade, e que temos que facerlle fronte todas as administracións e as locais, neste caso os concellos, tamén. Sabedes que somos os primeiros en gobernar pegados á veciñanza e por iso temos que desempeñar políticas claves e que xoguen un papel importante nesta transición enerxética e no cambio climático. Temos que propor solucións que axuden a mellorar a calidade dos nosos veciños e veciñas, que ao fin é o noso obxectivo político. Xa van máis de 13 anos e medio nos que se xestionaron multitude de actuacións precisamente encamiñadas á búsqueda da mellora desa calidade de vida de todos os salcedenses e salcedensas. E a mí me gustaría resaltar algunhas delas, non? Penalizamos e humanizamos moitos espacios. Neste ano e medio último, 3 actuacións de humanización. A nova Praza da Devesa, a Rúa Gándara e a Rúa Compostela. Gañamos espacio para os peóns. Sabedes que estamos en plena xestión da compra da parcela da Devesa, precisamente para gañar espacios para as persoas, e nos fins de semana e nos festivos cortamos rúas para que ese esparcemento da cidadanía sexa maior. Creamos unha rede de sendas e seguiremos a facelo precisamente para que se poida disfrutar deses espacios verdes, un espacio verde como o Parque Mártires de Sobredo, que últimamente tamén se incorporou a esas zonas. Instaláronse illas de reciclaxe por todo o municipio e creáronse varios puntos de compostaxe na vila, creo que 5 en total. Neste ano tamén creáronse 3 novos aparcadoiros gratuítos, un na Devesa e 2 en Mártires de Sobredo, un pegado ao novo centro de saúde, que sumados aos 13 existentes fan un total de unha disposición de case 1.200 prazas de aparcadoiro gratuito. Traballamos nesa bonificación xa de vehículos eléctricos e a instalación de recargas. Tomo boa nota do que dixeches en canto aos híbridos, Tibo, e precisamos, como alguén dixo, creo que Tibo tamén, a colaboración e financiación de outras administracións para seguir cumplimentando e cumprindo con este plan tan ambicioso. A construción do carril cicloturista hacia Par de Rubias, con fondos europeos, ademais destinados para elo, creo que é clave. O aumento da liña de transporte público, que sabedes ben que é competencia da Xunta de Galicia, é outro dos elementos clave. Todos temos que sumar precisamente para que este plan teña sentido e a Xenda 2030 se acabe cumplindo. Queda moitísimo por facer, pero polo menos creo que temos claro toda a corporación cal é o camiño. A min gustame sempre aportar algúns dos datos. No núcleo urbano viven máis de 4.169 veciños e veciñas de Salceda. Das beirarrúas de Salceda, cuyo ancho non cumple 1,80, é o 80% desas beirarrúas. Non teñen accesibilidade. O 65,8% do espazo público está reservado ao vehículo. O 15,2% do espazo público é só de prioridade peonil. Certo que esta cifra do 15,2% de 2018 e nestes últimos anos, como dixen antes, ca humanización de 3 espazos, ganouse e aumentouse esta porcentaxe. En definitiva, este PAC é un documento
vivo, como dixestes todas as partes hoxe aquí, que sufrirá melloras, que se ampliará en medidas para alcanzar o obxectivo. O obxectivo é afrontar o problema do cambio climático que todos coñecemos. A COVID fúxonos de manifesto a necesidade de políticas precisamente pensadas para a xente e no respeto ao medio ambiente, e creo que vamos a aprobar este acordo por unanimidade, algo do que me alegro, porque é o noso deber trazar un futuro sostible para o noso Concello. Paso vos a ler a proposta de acordo. Vista a orde da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda do 5 de maio de 2020, pola que se establecen as bases reguladoras para a concesión de axudas a entidades locais asinantes do Pacto de Alcaldes e Alcaldesas para o Clima e a Enerxía Sustentable por importe de 6.000 euros para a elaboración do informe do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía, visto que nos adherimos a dito plan o 22 de febreiro de 2019 e que se solicitou dita axuda que se nos notificou concedida o día 8 de setembro de 2020, visto que dito plan xa está redactado conforme as bases da citada orde, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo: a aprobación do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía PACES. Votos a favor? Unanimidade. Gracias. Damos por concluído entón este pleno extraordinario urxente.